As protestas ás portas dos centros de saúde do Barbanza son xa unha estampa habitual cada semana. É a forma que ten a plataforma en defensa da sanidade pública de protestar ante a falla de médicos. En Boiro, onde se concentraban este mediodía, contan con 3 médicos menos dos 12 asignados. Isto repercute nunha merma da calidade asistencial, posto que os facultativos en activo atenden a unha media de entre 40 e 60 pacientes diarios. Hoxe estamos manifestándonos aquí, non? Porque queremos poder proporcionar unha primaria de calidade aos nosos pacientes. E actualmente, coa carga que temos, todos vemos entre 40, 50 e hai días que 60 pacientes, que é algo completamente imposible de facer, e se o facemos non o podemos facer ben, se non podemos ver ben a xente. Seguimos reclamando o mismo, queremos o número de profesionais necesario para poder proporcionar unha boa consulta aos pacientes. Iso implica ter tempo para facer as consultas, ter tempo para ver e escoitar os pacientes e pensar cual é o mellor tratamento e plantexar as mellores opcións para todos eles. E para iso necesitamos de tempo, máis que nada. Insisten en que esta situación non é nova e xa se daba antes da pandemia. Sen embargo, agudizouse nos últimos tempos ante a fuga dos profesionais por mor das malas condicións laborais. É unha falta de planificación de 5 anos. Entón, evidentemente, aumentaron as plazas de médico de familia, se topan agora con que non se cubren todas. Ti, cando empezas, pois a mellor sabes que tiñan que aumentar as plazas de medicina para despois aumentar as plazas de médico de familia e despois que teñamos máis plazas, porque se están xubilando as últimas xeracións de cando non había números clausos na Facultade de Medicina, cando había moito máis médico que acababa por ano. Agora é outro problema que teñen, é conseguir titores, porque claro, se eu estou vendo 50, 60 pacientes ao día, como teño tempo para formar? Entonces, a xente cada vez é máis reacia a ser titor, porque ser titor non implica, na situación actual, que teñas un número de pacientes adecuado para poder atendelos e ensinar. Instan a Xunta de Galicia a facer políticas en beneficio da sanidade pública que favorezan a atracción de profesionais á primaria con condicións vantaxosas e acordes á súa formación.